Neste vídeo imos aprender un pouco máis sobre os bloques, que son estes cadriños que aparecen aquí dos lados e nos que xa falamos no primeiro vídeo que vistes. Imos acceder co noso usuario e contrasinal, é dicir, como profesores da aula virtual. E vemos que temos uns bloques aquí, dos dous lados. Aquí temos a insignia do centro, coa posibilidade de ir á páxina web ou á galería, o calendario, os últimos usuarios conectados, os mensaxes que nos puideron ter enviado, e do outro lado temos artigos do blog, actividades, foros, os cursos nos que estamos implicados, ben de alumnos ou ben de profesores, noticias do sitio. E máis arriba temos a administración do sitio, que foi onde entramos para crear o curso, configuración do meu perfil, e aquí temos dúas cousas bastante interesantes, que é a miña área persoal e os meus cursos. Seguimos a miña área persoal, tanto nun apartado como no outro imos ver o mesmo, imos ver aquí no medio os cursos nos que estamos involucrados. E aquí, nos meus cursos, na parte esquerda, aparecenos o nome corto dos cursos nos que estamos. Entón, así tamén vemos se temos tarefas que necesitamos revisar ou que temos pendente de facer. Vamos a dirixirnos agora a un curso e, como vemos aquí, cambian os bloques, vale? Agora aquí vemos outros bloques distintos. Imos a analizalos, o que atopamos por aquí. Seguimos tendo a miña área persoal e iríamos ao sitio de onde acabamos de vir agora, o curso actual, que é este, e temos aquí participantes. Ímonos parar en algúns deles, nos máis interesantes. Vemos aquí abaixo que agora temos a administración do curso, con distintas opcións que veremos ao largo do curso de iniciación a Moodle, e aquí temos outros bloques distintos, e aquí tamén deste outro lado tamén temos busca no foro, mensaxes, últimas noticias, próximos eventos, etc. Ben, entón, imos parar un momento aquí no lado esquerdo, en participantes, e imos ver o que temos aquí. Como vedes, temos este curso. Desde este curso podíamos ir a calquera outro curso e ver os participantes que hai en calquera outro curso nos que estamos nós implicados. E aquí temos o rol todos os participantes. Podemos elexir entre ver só os estudantes, ver só os profesores, porque pode haber varios profesores nun curso, ou velos a todos, como é o caso. O profesor aparece de primeiro, despois aparece o listado de alumnos que temos matriculados neste curso. Ben, aquí deste outro lado, aquí como podedes ver, na páxina central, que non o comentaba, aparecenos cando se conectaron estes alumnos todos, estes participantes, cando foi a última vez que accederon ao curso. Vemos que todos estes non accederon nunca, e este accedeu hoxe pola mañán, fai 7 horas accedeu. Entón, aquí iso é o resumo, e se imos aquí podemos ir tamén aos detalles dos usuarios. Neste caso sálenos cada usuario co seu enderezo de correo electrónico e a último acceso tamén, cando se conectou por última vez. E vemos tamén que aquí temos blogs, notas asociadas ao alumno, actividade ou perfil completo. Se imos a actividade, o que imos ver, por exemplo, este alumno que se conectou fai 7 horas e 14 minutos, imos ver exactamente que é o que fixo este alumno no curso, e a veces pode ser moi útil. Vémolo de... Isto é o último momento no que estuvo conectado. Vemos que estuvo conectado o xoves 7 de maio, hoxe desde as 14:11 até as 14:17 horas, que vedes aquí arriba. E vemos todo o que fixo. Este alumno entrou no curso borrable, viu o estado das súas propias tarefas, enviou unha tarefa, entregouna aquí, un ficheiro, viu a páxina de estado outra vez das súas tarefas, estuvo no curso, accedeu a unha lección, estuvo mirando, consultando estas páxinas desa lección, e estuvo traballando aí, e despois deixou ao curso e marchou do curso, vale? Volvemos de novo a participantes e seguimos agora a parte de resumo. Vedes que teñen tamén do lado esquerdo unha opción para seleccionar determinados alumnos ou todos. Seguimos cara abaixo de todo, vemos que temos opción de seleccionalos a todos, ou poderíamos darlle a seleccionar cada un deles por separado. E
se seleccionamos todos, seleccionanse todos. Fixadevos que aquí son poucos alumnos, pero se foran moitos alumnos, ao mellor non saen todos na mesma páxina, pero vamos a ter aquí debaixo unha opción que sexa ver todos e o número que é, para podelos seleccionar todos. E agora, cos usuarios seleccionados, podemos elexir entre enviarlle unha mensaxe a eles, enviarlle unha nova, engadir unha nota ou engadir unha nota común. Si enviamos unha mensaxe, pois enviaríaselle unha mensaxe a todos os participantes neste caso. Si enviamos ou si engadimos unha nova nota, engadiríaselle unha nota a todos os participantes que están seleccionados, pero particular para cada un, e se engadimos unha nota común, pois sería a mesma nota para todos. Imos ver, por exemplo, imos ver a opción de enviar un mensaxe. Aquí, como vedes, envíaselle a mesma mensaxe a todos os alumnos. Podemos lle poñer benvidos ao curso. Podemos previsualizalo incluso para ver como lles queda, enviar a mensaxe ou actualizar a mensaxe, escribir outra cousa, vale? E podemos, eso, enviar ou eliminar algún dos alumnos porque dixemos, a este non lle imos enviar. Como neste caso lle imos enviar a todos, pois previsualizamos e enviamos esa mensaxe a todos os alumnos. Podemos tamén, decíamos, indo outra vez a participantes, podíamos tamén enviarlles unha nota, como vimos, enviarlles non, poñer unha nota, engadir unha nova nota a un alumno concreto ou a varios, pero unha nota personalizada. Aquí, por exemplo, podemos poñer non ten conexión a internet. Isto podemos decir onde o queremos ver. Pode ser persoal, que só a vexa eu, pode estar no curso co cal verían a todos os profesores que imparten clase neste curso, que neste caso só estou eu como profesor, e podía ser no sitio, co cal todos os profesores que teñen este alumno matriculado en algún curso verían esta nota. Pero esta nota verían aos profesores, como digo, os alumnos non a verían, vale? Si lle dou a opción de coller varios alumnos e engadir unha nota igual que fixen antes, como podedes ver, saenos a opción para engadir unha nota privada para cada un dos alumnos. Sin embargo, se o que queremos é enviar a mesma nota para todos, ou enviar non, digo enviar pero non é enviar, engadir a mesma nota para todos, unha nota común, pois marco os 4, poño e ao mellor pois poñolle a todos. Non ten acceso a internet. E deixo visible, pois, para todas as persoas que teñen estes alumnos en opción, vale? Como vedes, aquí temos participantes, seguimos aquí a notas, pois veríamos as notas que teñen eses alumnos, vale? O que se lle puxo a eses alumnos. Ben, podemos volver á páxina principal do curso indo aquí arriba. Aquí vemos exactamente en que sitio estamos. Podemos volver aquí a participantes ou podemos ir á páxina principal do curso. Ben, imos seguir analizando bloques. Un bloque moi interesante tamén é este que está aquí abaixo á esquerda, que pon mudar o papel para. Entón, cando nós queremos ver como ven os alumnos isto, ou se o ven tal e como temos nós ou non, é aí a donde temos que ir. Supoñamos, vou activar aquí a edición, aquí arriba na parte dereita, e vamos a ocultar esta primeira lección, porque de momento non queremos que a vexan. Como vedes, cambia de cor, vale? Entón, para ver se realmente o alumno a ve ou non, podo ir aquí e poñer mudar o papel para o estudante. E agora vemos que aquí arriba só se ven 2 leccións e aquela non se ve. Como vedes, esta é unha maneira moi boa de testear que é exactamente o que están vendo os alumnos. Despois vimos aquí e poñémoslle volver o meu papel normal e podemos xa outra vez, aquí ímolo ver todo nós como profes. O que está oculto vai aparecer nunha cor diferente e o que está visible pois aparece como máis nítido, non? Como vedes, agora xa nos aparece todo así como estaba antes. Ben, unha vez que temos activada a edición, tamén nos podemos manipular os bloques que aparecen aquí. Como vedes, todos os bloques teñen aquí unhas opcións particulares e esta daqui permítenos mover o bloque de sitio a outro lado, como podedes ver. Ou podemos, con esta rodiña, configuralo e eliminalo. Vou eliminar este bloque de busca nos foros, por exemplo, eliminar o bloque. E agora vaime desaparecer. Pregúntame confirmar se o quero eliminar
e agora xa non teño ese bloque, vedes? E na parte inferior da pantalla, aquí á esquerda, teño a opción de engadir un bloque. Hai moitos bloques que podo engadir, podedes revisar e curiosear vos o que hai por aí. Un interesante pode ser o calendario. O calendario danos acceso a todos os eventos que hai do calendario e todas as cousas que pasan. Vámoslo a mover, para que vexades como se move. Eu antes pinchei e salíame un menú desplegable, ou podo coa man, esta que sae, levalo cara donde eu queira. Entón vámoslo a colocar aquí, donde tiñamos a actividade do foro, a que borramos anteriormente, e me lo poñer aquí. Aí está, calendario. Vale? Entón, aquí se pinchamos no calendario, temos a vista mensual, temos aquí os eventos deste curso, podemos decidir se temos ese curso, se temos todos os cursos nos que estamos implicados. Desta maneira vemos todas as tarefas que temos pendentes e vemos tamén se nos solapan unhas con outras ou que é o que temos pendente de facer. Vale? Podemos crear unha nova actividade, tamén se que a vexa eu, ou poñer, por exemplo, pois exame de fraccións. Realizaremos o exame do tema 3. E agora poñemos aí en que data se vai a facer. Pues vámoslo a facer, por exemplo, o 14 de maio ás 10 da mañán, que é a segunda hora. E unha duración, podemos poñer sin duración, duración hasta que fecha, ou duración en minutos, 50 minutos, que é o que dura unha sesión de aula. Podemos decidir se queremos repetir a actividade semanalmente ou non, dependendo do que sexa. Ben, e aí temos a actividade, vale? Para o xoves 14 de maio ás 10 da mañá. Ben, podemos decidir as preferencias do calendario tamén, en que día queremos que comence, cal é o formato de se é 12 horas ou 24 horas, ou que está predeterminado, cal é o primeiro día da semana, número de actividades pendentes, número máximo, eventos próximos, cantos días nos mostra por diante do que estamos, etc. E aquí volvemos outra vez a vista mensual. Como vedes aquí neste lateral móstranse nos 3 meses, que nos dá un pouco a relación máis, pois eso, co mes anterior e co mes seguinte, o que estamos vendo aquí. Vedes que apareceu este novo evento que puxemos aquí, o exame de fraccións. E poderíamos incluso aquí abaixo exportar o calendario a unha aplicación externa, como pode ser Outlook ou calquera aplicación de calendarios, vale? Ben, e por último, o bloque do que imos falar agora é da mensaxería. Temos aquí o meu perfil e temos aquí mensaxes. A maneira de mandar mensaxes a outros usuarios, vimos que podíamos facelo dende o curso no que vayamos a estar buscando os participantes. Antes entramos nun curso que tiñamos e desde os participantes vimos que podíamos seleccionar un alumno calquera e aquí abaixo enviarlle unha mensaxe, vale? Outra maneira de enviar mensaxes é desde a páxina principal, sin estar en ningún curso. Podemos, aquí abaixo vemos que aparecen usuarios conectados, entón podemos ir onde calquera destes usuarios que está conectado, que sabemos que está agora, e enviarlle unha mensaxe agora mesmo, vale? E tamén podemos facelo dende o meu perfil. Dende o meu perfil, a opción de mensaxes, imos aquí e aquí buscamos pois un alumno calquera o que queiramos mandarlle unha mensaxe. Salenme todas as persoas que teñen a palabra alumno no seu usuario e desde aí pois podo enviarlle a mensaxe que queira. E hasta aquí o vídeo sobre os bloques. Chao.